Concello de Cervo. Concello das Pontes de García. Concello de Viveiro, Praia de Areas. Bueno, nada, tan solo robo 5 minutos. En primer lugar, gracias. Gracias por... ¿Qué tal? Pero vamos a ver, aquí todos jovencísimos. Llegaste. De nuevo aplauso, venga. A la playa no. Espera que acabe este chico de grabar, que si no, no podemos hacer la foto. Así. Temos que estar e sentirnos moi orgullosos. Decía o alcalde de Ferrol, este lugar é único, Galicia é única, as nosas praias son as mellores. Hoxe estamos nunha das mellores praias de España, porque en realidade as praias de Galicia son as mellores de España. E iso, ao final, refréndase, por un lado, en seguridade, fundamental para os vosos veciños, pero tamén seguridade para os convidados, aqueles que son turistas e que se queren achegar ata Galicia. E unha das preguntas máis reiteradas a partir do mes de xuño na Consellería de Medio Ambiente é cales son as praias azuis deste ano. En gran parte é pola seguridade. Non só pola seguridade, sino tamén pola excelencia das súas augas. Non é que pasemos o ratio de cumple, sino que imos máis alá e aí está a excelencia. Pero tamén queremos propiciar que este espacio sexa disfrutado por todos e as persoas con unha mobilidade reducida tamén se poden achegar a estas praias con bandeira azul ou igual que os nosos portos deportivos. E queremos seguir afondando, queremos ir máis alá, e se temos isto é gracias a un legado que ven de atrás, pero que temos que seguir educando aos que veñen de cara ao futuro para que fagan pedagogía e que os nosos espacios sigan con esa insignia, ese buque insignia da excelencia.